moi boa tarde. E logo xa estabades a falar así entre vós, sin esperar pola presidenta, lá. Non esperades a nin pola presidenta. Hola, Alicia, que tal, Ali Fariña, mima, canto tempo. Outro domingo máis, ou estabas o domingo pasado. E non me dou conta. Hola, Marisé, María Souto, que tal? Moi boa tarde, María José, moi boa tarde. Que tal estades? Moi cheo de xente. Chispa. Vou ter que ser fun puntual, non? Quero dicir, empecín ben. Porque pilloume un pouco toro, anduven a correr. Sí que estuvestes, Pois non me dou conta, mira ti, falástesme pouco logo. Ou non me dou conta, despístome. Hola, María Souto, domingo de resurrección. Non che sigo moito eses capítulos. Perdín moitos capítulos deso e non sei en que capítulo van. María José, por aquí, por Lugo, non choveu? Non choveu? Pois mira, aquí, a intervalos de máis ou menos 20 minutos, cantaba o sol para ir á playa. E aos 20 minutos chovía que metía medo, o sea, a roar aguas. E así todo o día así. Que tal, Jorge? Hola, moi boa tarde, Jorge. Non está ainda tempo de helado, así que non me preguntes moitas veces polo helado. Hai que esperar un pouco máis. O único que me invites a churrasco ou así. Xa lle dei ao me gusta, moi ben. Pois todo o mundo a darlle a me gusta, porque eu sigo sin ter o chisme meu arreglado. E co teléfono non vexo se lle estades dando a me gusta. Pero así que non costa nada, idelle dando, porque depois olvídase os. Desde ontes, hola, Froila. Froila, que bonito nombre tes, Froila. Pareceseme a Moira. Moira de Peter Pan. Wendy, Moira, Ángela, Darling. Nombre e apellido, saime todo, hola, que tal? Moi boa tarde, Concesión. Que tal, Fátima? Que puntual eres? Eu impunto, normalmente impunto. Se podo vir afogada porque me collo toro, como hoxe colleu o toro. Veño acalorada. Pero, si, eu impunto, xa lle dou ao dalle pa diante. José Manuel, hola, dende... Ai, que non vin dende onde. Escribides tanto desde Vigo. E aquí tamén choveu. Home, non iba a chover aquí solo. E que tal os da Pascua? Hai por aquí alguén de Padrón? Ou que fora de San Padrón? A Pascua. Porque eu non fun. Chovía tanto que non me apetecía ir. Hola, justo o meu humor que tes sempre, desde Cacheiras. Cacheiras é un sitio. Que me dis? O sea, Cacheiras eu pensei que eran... as bochechas do parco, así, as bochechas dos meninos. Cacheiras é un sitio, pois non o sabía, mira ti. É o femenino de Froilán, Froila. Pode ser, pero é que nunca o escoitei. É así, Froila del Río, é que sona tan cantareiro, sona como poético. Tes un nombre poético, Froila del Río. De momento, non te falla ningún domingo. Vale, entón, perdón, Ali, estaba despistada. É que chegín a correr, mira, vin, o sea, apurando, aproveitando así o tempo de chuvia, de non chuvia, de que cantaba o sol, de que... ao final, cando me din conta, eran -5. Tiña todo sin facer. Menos mal que xa isto xa o fago un pouco así como máis matematizado, como se di a palabra? Fago como unha máquina, non? Automático, fago de automático. Hai unha palabra mellor que define, pero... Pero cuidado, levoume tempo. Enteo, Cacheiras en Teo. Ola de Santiago, lá, é por aí ao lado, como de Pili, claro. Moi ben. Oliña dende Santiago, Xavier, que tal, Xavier? Pero nin quen de vos foi á Pascua, de verdad. Desde Granada, el Rincón de la Flor, Floristería. Ai, que chuli nombre. Vou ter que mirar eu eso del Rincón de la Flor. Hola, Nusca, Enedina Basalo. Non me digades que non é un nombre tamén sonoro, que se fai como poético na boca. A ver, como era? Xa non me acorda. Enedina Basalo. Ai, é un nombre bonito. É un nombre moi chulo. Enedina. Nunca os coitei tampouco, en mi vida. Non sei se é un apodo que che chaman así ou un nombre como eu me chamo Nusca.
ti chamaste Medina, pero eu non escoitei tampouco nunca. Boas tardes desde Vigo, feliz día, feliz Pascua, feliz todo, o sea, todo así de carreira. Desde Valencia. E que tal desde Valencia? Porque tamén está inestable o tempo, non? Tamén está chovendo e tal. Pero sigo sin saber si alguén, Enrique desde Cangas. Enrique, foches á Pascua? Porque quero saber se estuvo bo día na Pascua. Ola, desde Sanxenxo. Moi ben. Lole Chuful, estou segura de que é un nombre posto para así para as redes. Ese sí, que seguro que sí. Dende a Pobra do Caramiñal, boa Pascua. E fostes á Pascua ou non? Que me tendes intrigadísima, Diorni, pero que me tendes intrigada? É que non sei se alguén foi á Pascua, se hubo, se non hubo, se levaron os cabaliños. A mí o que me gusta ir ver os cabaliños. Saludos desde Argentina. Moi boa tarde desde Argentina, desde o outro lado do mundo. Non vos parece increíble? Xa sei que é normal, pero non vos parece increíble que esteamos aquí falando con persoas de polo mundo adiante? Que a miña xentiña de polo mundo adiante. Pois a mí parece maravilloso. Desde Tenerife, é que temos de todos os lados. Moi boa tarde, Isabel, desde Cangas do Morrazo, Enrique. Que tal está o tempo? Contádeme, porque de verdad que me ten intriga, pero polo que vexo é que non sei, non creo que ninguén foxe á Pascua, porque ninguén me está dicindo nada. Quedastes todos na casa e a Pascua, pois non sei se se faría. Non sei nin se levaría... Bueno, vou explicar o que é a Pascua de Padrón, porque que hai moita xente que non é daqui, é de polo mundo adiante. Aquí, un día como hoxe, o domingo de Pascua, hai un pueblo aquí ao lado, que celebran a Pascua. É unha festa moi grande, que creo que dura 10 días. Pero o día máis grande é hoxe, e chamanlle o domingo de Pascua, no que hai feiras de todo tipo, pois hai artilugios de ferro, apeiros de labranza, e sobre todo animales. Hai cabalos, hai exhibición de cabalos que veñen de todos os lados, cabalos bonitos que veñen destes a andar e así. Bueno, fan como concurso. Antes había tamén toros, pero quitáronos. Tratores de todo tipo, sejadoras, presadoras, arados. É como unha exhibición así de todo un pouco, pero sobre todo cabalar e de apeiros de labranza. E mola moito, vai moitísima xente, pero non sei se hoxe hubo Pascua. A ver, alguén me estaba preguntando, pregonchego tarde. Non chegas tarde, María, chegas a tempo, que si ainda estamos a falar de nada. Quero dicir, nunca se chega tarde. Home, como non fixeste ruido ao entrar, sabes? Chegas tarde cando entras en un sitio, abres e teñenche que encender a luz, tropezas por todos os lados, iso é chegar tarde. Pero aquí non chegas tarde, muller, podes vir a irte cando queiras, cando vexas ti. Como levas o cambio de hora? Mira, sabía perfectamente que cambiara a hora, sabía perfectamente que iba a cambiar a hora. De feito, fuñe cambiar todos os reloxes da casa a miña nai onte xa, para que non nos pillase o toro. E resulta que este daqui, non o cambiín. Non o cambiín, pois, polo que fora, olvidouseme. Nada, pois estuve por aquí a remexer, a facer recados para arriba, para baixo e tal, cando me dou de conta, miro para o reloj e dixo eu, ai, que tarde vou a facer de comer. Pero claro, xa non eran casi as 3, xa eran casi as 4. E despois, a partir de aí, xa fun a tropicóns todo o día. Xa fun de busiños todo o día, así a revolos. A ver, Inés, me poderías dicir onde conseguiste na zona de Arteis o pepino dulce? En Padrón posiblemente houbese, pero bueno, a ver se Inés che contesta. Eu, ainda que vive en Marín, son de unha parroquia de Pontevedra que se chama Tomeza, onde se celebra hoxe a mañá San Cibrán, un xantiño moi máxico. Terra de meiguiños. E foches algunha vez a Padrón? Hai que tomar nota do San Cibrán. Fan así como romería, moito me gustan as romerías. Gustan as romerías cando vai moita xente, hai as rosquillas a vender, os muñequiños estes que hai para lle comprar a rapasada, que son
cousas que non valen para nada, pero que fai ilusión compralas. E hai tamén unha barra que suele ser dos da comisión de festas, e así, e algún concertiño. Encántame esas chismas, encántanme. Saludiños desde Valdeorras, que non sei por que ocultaron este mensaje, de Conchi Rodríguez. Para mí a celebración de Pascua é darle duro al roscón. Bueno, está ben tamén. É verdad, a rosca de Pascua, que tamén aquí en España é típico, como aquí hai xente xa de Argentina, Perú, creo que dixo un. Pois aquí en España, un día como hoxe, domingo de Pascua, regálase aos afillados e ás afilladas un bolo de pan dulce que é con forma redonda, que é como se fora unha rosca, pero é un pan dulce que sabe a anís, ten azúcar por riba, e así está moi rico. Eu cheguei onte a noite de pasar a Semana Santa en Portugal, en serio. É que desfase co cambio de horario. Ai, claro que en Portugal... Bueno, a ver, chegaste onte, pero, claro, en Portugal sigue sendo unha hora menos ahora mismo. Pero o desfase non foi tanto, chegastese como todo o mundo, tuvestes que cambiar como todo o mundo. Hola, Nusca, desde Zurich, non che digo eu. En Zurich tamén regalades o bolo da Pascua, o bolo de pan dulce. Aí, hai esa costumbre, ou que costumbre tendes aí? Contanos, que a mí me interesan estas cousas. Hola, Nusca, un placer escucharte sempre. Saludos desde Madrid. Arito Leo, un placer para min terche aquí no meu canal e aquí no meu directo pasando un ratiño. Si te gustan las romerís, fuiste alguna vez alá? Franqueira, yo soy de allí y vivo, aunque vivo en Vigo. Non me sona de nada, Franqueira. Pero é unha romería ou é un sitio onde hai unha romería? É como dicir, fostes á Pascua ou fostes a Padrón, non? A Pascua é en Padrón. É que Franqueira non me sona. Pero bueno, terei que ir anotando todas esas romerías que me ides dicindo, que a min válenme todas. Ya he regalado las monas de choco a mis nietos. Monas de choco, la horteta ecológica, ¿de dónde eres? Porque eso de monas, sóname, pero non sei o que é. Ah, xa sei, é como un dulce tamén, que é como cuadrado. Ten como 4, como se fora unha aspa, ou así, dulce, que tamén é un pan. Pode ser? Boas tardes, xentiña do mundo, Pascual 64, que tal? Darle al dedo de me gusta, facedelle caso a María José, porque para min é moi importante, a vos non vos costa nada, nada. E se estades aquí é porque queredes estar e porque vos gusta, senón, a ver, darlle o me gusta a vos non vos costa nada e a min axúdame moito co meu canal, co meu directo e con todas estas cousas. Sempre que lle deades a me gusta ou que compartades os vídeos e esas cousas. Pero neste momento darlle me gusta. Así me gusta, Patri, moi bien. Monas de chocolate son figuras de chocolate que se regalan a los ahijados. Vale, como os que hai no Lidl, por exemplo, que son como conexiños de chocolate. En vez de ser un ovo de Pascua, que están de moda, non sei por que están de moda, nunca o supe. Creo que é unha moda americana ou así. Pero... monas de Cataluña de chocolate, las monas son de Cataluña. Pero que forma teñen? Ou poden ter calquera, con que sea unha figura de chocolate? Que non o sei. Aquí le llamamos la mona de Pascua con huevo de chocolate. O sea, calquera figura que teña, que sexa feita con chocolate. Entendo eso. E dentro teñen cousiñas, teñen sorpresas, é así. Como ovo de chocolate. E logo a mí porque nunca me regalaron unha mona de... Eu quero unha mona desas de chocolate, os que seades de aí, de onde son típicas, a ver? Déixame mirar. En Cataluña, pois as de Cataluña, ídeme collendo unha que eu quero unha mona de chocolate desas. Ou unha... eso, Boas tardes, desde Cambre. Hola, Carmen. Moi boa tarde. Inés, lo miraré, non sei onde queda... bueno, que Patricia xa lle... O sea, Inés se lle dixo a Patricia onde encontrar o pepino dulce. Me encanta. Moitísimas gracias, Inés, por axudar aquí co do pepino dulce. De todas formas, non vos preocupedes, quero dicir, tendes tempo aínda, O pepino dulce, o boniato, esas cousas, necesitan moito calor. Non vale de nada plantala agora ou esforzarse tanto en buscala porque tal. Non vos preocupedes,
en maio ou en junio plantádela a tempo. A ver, ao mellor en junio se é moi tarde, pero aínda queda todo abril, e en maio aínda a plantades tamén a tempo. Se a encontrades, é máis se a comprades en maio, estou segura que xa non vai a ser un esqueje así pequeniño. E se o é, compradela igual, e para o ano xa tendes unha planta grande, ou máis, que podedes despois facer esquejes. Pero non, é moi cedo aínda, non pasa nada, porque é unha planta que necesita moito calor. Porque se non sufre moito, non saca follas, non inverna. A ver, a non ser, que quente está isto, a non ser que lle dea unha helada que a mate ou que casi a mate, fai como unha hibernación. Se non lle pasa a temperatura de 20 grados, queda aí quietiña, estancada, e non saca nin dulces, nin dulces, porque acabo de ler aquí dulce. La mona es un dulce parecido a una rosca, pero tiene forma como de un bolo. Ves? É arriba azucarada. Gracias, Pascual. Iso é o que eu pensaba, unha mona de chocolate é como un bolo de pan dulce que ten así forma como de aspa e ten no medio como unha chismiña redonda tamén, porque eu viraos facer. Ten unha forma peculiar de facer. En Ferrol, as confiterías llenas de monas de Pascua son figuras, sobre todo de animal. ¡Ah! Gracias, Sofi, muchísimas gracias. Claro, son figuras de chocolate. É o que máis abunda é un conexiño, un coello, non? E por dentro non ten nada. O sea, non... Vale. La panadera me regalou un pequeño pan de huevo. Me encantó. Ai, que guai. E comechelo ti sola, Lajo? Pois moi mal. Tiñas que invitar. Buenas, desde Coruña, mi primer día por aquí, pero ya vi varios directos en diferido. Joi, Isabel, pois hoxe chegastes a tempo, logo. Encantada de terche hoxe aquí en directo, pois aproveita. E fanme moitas preguntas que non vou responder porque non as vou ver. Porque ao seredes tanta xente, ás veces os mensajes quedan aquí un pouquiño quietos, pero como escriben 10 ou 15 personas, van rapidísimo. É imposible velos todos. Así que Carmen, gústame moito escoitarte desde Vilanova. Vilanova, aí ao lado. Moi boa verdura, moi boa xente, moi boa terra, bo marisco, e hai de todo, vou ter que ir máis a Vilanova. Así es, el típico en Valencia y Alicante. Lo del chocolate es más tradición catalana. Ah, mira ti. Aunque están moi extendida por lo del chocolate, suele gustar mucho. Claro, tú non estabas. Non estaba porque non me invitaste, Alicia. Eu para comer vou, ti avísame que eu vou. Ti dime, teño aquí un chisme para comer que se me fai grande. Eu vou. Eu levo a miña taza e vou. Eu para comer vou. La Franqueira é un pueblo de La Cañita, la Virgen de Nuestra Señora de la Franqueira. Pois non sei. É un pueblo. Entón, a feira que fan ali chamas así, igual que o pueblo, La Franqueira. Chamas así o aquel. Desde Amoedo... non me dá o tempo a ler o nombre. Hola, desde Amoedo. Susanita estáme dicindo que somos 110 personas e que só hai 66 me gusta. A ver, por favor, que non costa nada darlle ao like. É gratis. O sea, que é gratuito. Eu teño que insistir, porque hai xente que pensa que vos van a cobrar por lle dar ao like. Nunca. Nunca na vida. Non é que os 10 primeiros sean gratis e depois empezan a cobrar. Nunca na vida van a ser... Son gratis. Darlle ao like é gratis. Tamén o outro día... Ai, que disgusto le vi. Dime de conta en unhas estadísticas que mirei así do meu canal de YouTube que o 96% da xente que ve os meus vídeos non está suscrita. O 96%, Cuidado. Iso é moitísima xente. Non sei por que non se suscriba xente, pero quero pensar que, a ver, a miña audiencia... sacando a Félix, que non sei se está por aí Félix, que Félix é un rapaciño que é raro que lle gusten este tipo de contido, pero bueno, eu encantada de que estea aquí con nós. Félix, que lle prometín ir a comer un helado á Coruña cando estea o tempo. Bueno, pois sacando así algunha xente miúda que a verdad que lle gustan os meus vídeos, a maioría da xente que me sigue é xente máis maior, xente que se veu obligada a aprender as cousas da tecnología, de andar aquí por estas cousas, que acolleu un pouco a rastras, que é
non aprendeu de cuna. Entón, é moi difícil, eu entendo porque tamén, ainda é para min, quero dicir, eu tampouco non é que sepa moito. Entón, claro, hai moitísima xente, cando me veo así, dime, como fago para me suscribir? Que non o sei. A verdade é que eu entendo que non sepan como se fai. Solo é darlle ao pitoco de suscribirme. E xa está. O sea, non hai que facer papeleo, non hai que... Pero tamén entendo que a xente pense que lle van a cobrar por se suscribir. E non vos van a cobrar nada, o sea, é totalmente gratuito. Quen me paga a min algo son os que meten as propagandas, os que meten os anuncios eses que tanto vos molestan tamén. Porque hai xente que me di que mi madriña que os meten anuncios, claro que os teñen que meter, porque senón que non hai maneira de que isto sea lucrativo. Eu, home, por amor ao arte tamén o fago, porque me gusta moito falar, porque me gusta estar con vos, e vexo que o canal vai ben, e gustame axudar a xente cando me fai preguntas sobre un vídeo que subo e así, pois intento axudar, si podo, e gustame eso. Pero tamén todas as horas que empleo facendo vídeos realmente é para que me dea algo, un pouco de axuda, porque senón sería inviable botar tantas horas traballando po aire. Ninguén o fai, vos non o facedes. Entón, as propagandas que meten no medio dos vídeos son totalmente necesarias. E agradecería que as virades, ou que deixarades o teléfono así, mentre ides facer outra cousa, como facedes en Tele5, en Antena 3. Antena 3 ponvos unha película e pois bota 10 minutos de propaganda. Podedes ir a facer pis nese momento, ou preparar a cena. Pero esas propagandas son as que pagan os que lle pagan aos dos programas e así. As propagandas son necesarias, senón non se autopromocionaría isto. Entón, eso. En Amoedo estuve plantando cebolas aproveitando que non choveu e apurando para estar no directo. Pero non o sea, aproveitando que non choveu, bueno, estamos no tempo de plantar as cebolas e o cebolo tamén. Eu, a verdad, que teño o cebolo para plantar o paja virtudes, a cebolleta, pero que despois cebolo é normal, ojo, a de jardar todo o ano. Pero teño aínda sin plantar, porque é que me parece que chove moitísimo. E a cebola tamén, como non lle deu o calor, queda como encurruscada, invernando. Entón vou esperar un pouquiño. Ya le di a me gusta, é o primeiro que hago. Moi ben, moitísimas gracias. María José, Nusca, fai clases online, que sempre ganas un pouco. Xa, tamén é outra cousa que tamén pensín é unha cousa parecida ao directo, pero facer como cursos. Pero aínda teño que aprender moitísimo, aínda non sei eu tanto andar nestes jalorchos de chismes. Entón, todo se andará. Ao mellor, pois todo se andará. Vale a pena ver os anuncios para poder aprender todo o que nos enseñas. Moitísimas gracias. A ver, tampouco non meten tantos, eu penso que meten ao principio unha propaganda, unha. Que Tele5 méteche media hora de propagandas cada 3 minutos. E despois, no medio do vídeo, tamén cortan para meter unha propaganda ou dúas, todo máis, e non é máis. Tampouco non é tanto, serán en total 2 minutos. Eu penso que non é moito. Ola, boa tarde. Eu hoxe estive a plantar estátice e goibos. Beixos de Portugal. Hortensia Fernández. Vamos a ver que nos quere dicir Hortensia, que non sei que foi o que plantou. Estive a plantar estátice e goibos. Ahora que alguén me traduza, porque non sei que son estátices nin goibos. Beixos de Portugal, besos sí que sei. Aquí estamos, a ver. No te entiendo ni jota, pues nada, sigue, pasa de calle. ¿Para que te quedas, Lisa? Este canal é en gallego, falo en gallego, e entón, pois nada, se non entendes que é unha pena, pero éche así. Un biquiño desde Viveiro, un besiño, Mari, igualmente. Hola, soy Begoña, de Oza dos Ríos. Me gusta mucho
lo que compartes. Moitísimas gracias, Begoña. Aquí ya tengo todo plantado, todo. Cebollas, tomate, pepino, todo. Todo no, todo no. O sea, calabacín, pepinillo, sandía, melón, esas cousas non, porque ainda é moi cedo, non? Ou si, Fátima, de onde eres logo? Ou Fátima non, la horteta ecológica. Ah, ou tes un invernadero, porque a min pareceme super temprano para ter plantados os pepinos, calabacíns, sandía, melón, todas as curcubitáceas, pareceme super temprano. Eu non as nin as xudías, nin lentellas, nin as xudías verdes, nin as amarillas, nincunha, pareceme moi cedo. Nusca, plantache algunha verdura de folla verde? Carmen, eu na miña horta, eso non falta en todo o ano. Eu teño todo o ano todo tipo de verduras e lechuga. Eso teño todo o ano. E máis zanahorias, puerros, acelga, espinaca, eso teño todo o ano, todos os meses do ano teño todo tipo de verduras, repolo, brécol, coliflor, col de Bruxelas, bueno, col de Bruxelas máis no verán, si me goma a madre, ao tallo, non, porque no inverno non prenden, pero se me queda dun ano para outro, eu teño todo tipo de verduras, Goibos iguala a lelíes. Ah, pero estame falando de flores. Os alelíes son unhas plantiñas violeta, bueno, hai na rosa clariño, casi blanco, e fucsia, tamén as hai en fucsia, oscuro, oscuro, é un tipo de violeta. É unha flor moi bonita que resende moi ben. Está ben. Gracias, Hortensia, xa me traduciron. Hortensia Fernández, son alelíes. Díxome aquí Pascual. Moitas gracias, Pascual. Pois hai que comer muchas lentejas, que son moi sanas. Sí, claro que hai que comelas, pero para plantalas non vale calquera mes do ano. Los goibos en la foto... a ver que mal me mirou alguén. Los goibos por la foto de Google me parecen alelíes. Pois sí, Susanita xa me dixo ela que sí. Outra chavala que mirou. Se te entiende perfectamente e non soy gallega. El que non quere entender, entiende tú. Xa o sei, xa sei que é así, o sea, si queres entender, enténdesme perfectamente, porque pode ser que algunha palabra das que dixo que se escape, que non a chegues a entender. Eso sei non, porque son palabras que só son daqui de Galicia. Pero, en general, así, o que é escoitar unha conversación e podela seguir, si queres, eu sei que sí. Nusca, as calas plántanse de raíz ou hai outro método? María José, as calas hai, si chegan a botar, sabes como é a semente das calas? As calas é moi difícil que fagan isto, pero poden non chegar a facer. Cando o fan? Cando as compras de un viveiro que están moitísimas xuntas, miles e miles e miles xuntas, e cheganse a polinizar moi ben. Porque se están ao aire libre, un nada que se humedeza, o polen, é máis complicado. Pero se se chegan a polinizar, imagínate, a cala ten o chirimboliño este aquí, non? Que é sempre amarillo ou blanco. Bueno, pois cando se poliniza, todos os granulitos que ten, que está composto de moitísimos granulitos que son como gransiños de arroz moi piquiniños, se se polinizan, iso que fai é empeza a engordar, a hinchar, a hinchar, a hinchar. A flor de fora morre e iso sigue hinchando, se está polinizado, E chega a ser cada gransiño, que son diminutos, chega a ser do tamaño de un garbanzo. Entón, a espiga que ten aí no medio chega a ser moi grande, incluso tumba sempre tumba para baixo, porque chega a pesar moito cando as sementes empezan a madurar, o que fai é caer para baixo. Entón, tens que axudar, sempre tens que axudar e poñelo encima de un... Porque se non podese facer daño en donde dobla, e queda como sin circulación, digamos, e non chegan a madurar de todo as sementes. Entón, pola encima de algo así apoiado e esperas hasta que as sementes estean xa sequiñas. É que se nota porque a cáscara de fora, en vez de ter unha piel verde, é como unha piel castañiña.
non? E despois escónchalas e en cada unha desas hai 4, 5, 6 sementes pequeniñas. Esa é unha maneira de reproducir as calas, pero é laboriosa, non é moi fructífera, porque tenden a fallar bastante, e o mellor é por bulbo, por un cacho de raíz. A cala, non todas, pero, bueno, casi todas teñen máis ou menos a mesma maneira de enraizar. Se a deixas durante anos e anos e anos, o que vai facendo é como se fora unha patata grandísima, cada ano máis grande, máis grande, máis grande, e ocupa moitísimo cacho. É como unha patata. De feito, córtala, se a cortas, é como un tubérculo. E dese tubérculo van nascendo como pequenas patatiñas, e desa pequena patatiña sale un brote novo, por exemplo, de cala. E para trasplantala, terías que cortar con ese cachiño de patata, que é como se fora un bulbo de cala, da propia nai, e salen como bulbos, como patatiñas. E, bueno, pois esa é a maneira de plantar, a mellor maneira das calas, de trasplantar calas ou de reproducir calas. Por semente tamén, pero é laborioso, tens que ter moitísima paciencia e ter en conta que non que a semente vaia ben, que non chegue a pudrir, despois secala, deixala e despois sementala. Entón, eso. A ver, pode entender o galego, eu tamén entendo o francés, pero falando non entendo moito. Xa, pero que lle vou a facer eu? Eu se non entendo e non me interesa un vídeo, se me interesa quedo, aínda que estea feito en chino, mira que o digo veces, pero porque é verdad. Eu vexo vídeos feitos en chino que non lle entendo nin papa e miro o vídeo igual porque me interesa. Ahora, se non che interesa o vídeo e ainda encima non entendes, pa que entras a poñer? Es que non te entendo. Que pensas, que porque me digas que non te entendo que vou a cambiar de idioma eu? Non, é que sei, o meu canal é en gallego, eu xa non entro, sabes? Non sei. Bueno, cada un. Salté del vivo ahora mismo y te doy una super chat. Ainda non sei o que é unha super chat. Jessica Lorena, moitísimas gracias. Un super chat, penso que é como unha insignia ou algo así. Non sei o que é un super chat, pero vouno a apuntar. Vou mirar o que é, que ainda non sei o que é. Super chat. Gracias, benvida, Jessica. Hola, ¿qué tal? Siempre encantadora. Muchísimas gracias. Aprende mucho para el futuro huerto. Alicia Fariña, cando teñas o teu huerto, eu penso que teño xa casi máis gana eu que ti de ter o huerto. Cando o teñas vou ter que ir a axudarche a diseñalo. De onde eres? Eres de moi lonxe. Saludos desde Pontevedra. Moi boa tarde, Esther. Por aquí las calas salen hasta en las cunetas. Sí, pero as que salen por aí, Sonia, son as calas blancas, as máis comúns. Eu teño calas de moitos colores, violetas, rosas, bueno, teño de moitos colores, pero teño unha que é igual que a blanca, así de grande, pero é verde. A cala, a flor, é verde. Non me canso de enseñarla, todos os anos cando sale a primeira flor, que xa saleu, a primeira flor xa estuvo salindo agora no inverno, pero púxose moi fea, porque chove tanto, que se martirizou a prova da flor e non estaba bonita para facer un vídeo. Pero eu enseño bola todos os anos, As que me seguides, tendes que saber que teño unha cala que é verde, o sea, que é blanca, pero ten como rasgos todo así para dentro, en verde. É bonitísima. Entón, esa non sale nas cunetas. Supoño que se alguén quere reproducir as calas é porque é unha que é especial, que non creo que sea blanca. Bueno, aínda que tamén hai moitísimos sitios que non se dan ben as calas e que a xente sorpréndelle chegar aquí e dicir pero tenes calas por todos os sitios, non? Ou como lle chaman, tubos tamén, ou así. Como lle chaman? Non me acordo. Sorpréndelle moito porque, claro, donde viven non as hai. Pasoume a min cando fun a Tenerife e vin a flor ave del paraíso por todos os lados. Fai 20 anos para min iso era que... Pero como poden hacer esta planta por todos os sitios?
que eu ainda solo a vira unhas cuantas veces, daquela non tiñamos internet, non tiñamos un teléfono como os que temos agora, quero dicir, non tiña só alcance da man buscar cousas raras, información e tal. E ali, a ave do paraíso, como nacía por todos os lados, eu estaba flipada. E que flor tan bonita, Dios mío, aquí non lle fan caso, porque había por todo, polas cunetas e así, como a dos pavos reales. En Tenerife era normal. Así como aquí temos gatos na calle, pois en Tenerife pavos reales. E eu quedaba flipada. Pero en cada sitio. Quería preguntarte, a ver, en fin, quería preguntarte que me regalaron unos tulipanes con el bulbo, y ya se los quité. Puedo plantarlos ahora, espero a ver, Fina, depende de onde sesas, porque hai xente que ten que recoller os bulbos da terra no inverno. Por qué? Porque ten medo a que llo coman. Si por exemplo, tes ratos, podenchos comer. Si che encharca moito a chuvia, poden pudrir. Ou, eu que sei, podenlle pasar moitas cousas. Entón, os bulbos, xa que agora non che van a volver a botar flor hasta o ano que ven, porque son unhas flores que son de finales de inverno. Bueno, e de otoño tamén, depende cando a plantes e o calor que faga na túa zona. Pero os jacintos, os iris, e os tulipáns e así, hasta o ano ouro non che van a volver a dar. Entón, eu de ti deixaríos nunha caixa de cartón. De cartón é importante, porque o cartón sempre absorbe humedad. Se os pos en unha caixa de plástico ou en un bote de cristal, poden coller moho, hongos, e poden pudrir. Entón, se en unha caixiña de cartón, olvidaste dela ali, non sei, ao lado dos zapatos que non se poñen nunca, ou no garaje, ou así, nunha caixa que non lle vayan os ratos, plántala alá en outubro, en noviembre, non sei de onde eres. Si non, pois eso. Las calas son lirios de agua, unha vara verde con unha flor blanca. Bueno, no, de agua, no. Susanita, bueno, calas chámolle cornetas, aquí chámase cornetas. Non son de agua. A ver, gustalle moito o terreno encharcao, gustalle, pero de agua eu penso que non son, Tes algún árbol de aguacate? Sí que teño un enorme, grandísimo, que o ano pasado me tiño unha cajadura que podino demais, collín a serra, chin, chan, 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 empecen a cortar por todo, porque medra moitísimo, moitísimo, e dixo, vou non deixar baixiño. Estuveme mirando un montón de vídeos de produtores españoles de como os teñen, e son unha maravilla, porque o meu, claro, eu non sabía, e o que non sabe fai como o que non ve. Deixei no medrar e o árbol, mi madre, non tiña fin. Medra, tira para arriba, un tronco así grandísimo, moita brosa. Entón, estuve mirando un montón de vídeos de xente que é produtora daqui en España, de aguacates, e vin que os tiñan baixos, decapítanos, o sea, cortanlle a copa para que non medre para arriba, e deixanlle as ramas como guiadas para chegarlle, máis ou menos, ainda que sea desde unha escalera, pero para que non sean tan altos. Entón, eu me tiño unha cajadura ao meu, e o ano pasado non me dou nada, porque o curtín por todo, claro. Eu supoño que a mellor agora vai tardar en dar un ano, 2 anos ou 3, depende do que lle leve a recuperarse. Pero sí que teño aguacate. Lo de las calas por todas partes será por el agua que tenemos. Estou totalmente de acordo, Isabel, porque cada planta prospera. É como os animales, prosperan donde teñen as condicións atmosféricas, climáticas e terráqueas ou terrestres que lle favorecen a súa vida. É como a nós. Quen vive no deserto? Pois ninguén, pasan por ali de vez en cando, pero no deserto non vive ninguén. Onde se vive? Donde é favorable a condición para a vida. E as calas é o que queren, por iso temos tantas. Que mogollón. Ata que data podes plantar cebolas? Porque aquí en Vigo dinme que xa é un pouco tarde. Pois mentira, Lorena? No, para nada é tarde, nada. Sempre vai a dicir o tempo, o tempo que fai. Este ano está un tempo horroroso, chove moitísimo. Eres de Vigo, creo que me dixestes, bueno, de Vigo así. Da igual.
Mira, aquí eu penso que en toda a Coruña baixamos a comprar o cebolo ou a San Marcos a Noia, que aínda é dentro de 15 días, imagínate, ou na Pascua en Padrón, que é o máximo onde se compra cebolo. O sea, que durante todo abril aínda podes plantar cebolo. E máis, pódelo plantar aínda en maio, en junio, en julio, podes plantar cando queiras. Que pasa? Hai cebolo que tamén é de inverno. Despois, en abril, o sea, en maio, en junio, xa che vai a ser moi difícil encontrar plantón para plantar cebolo xa con planta. O sea, a plantiña de cebola como hai agora en todos os lados. En todos os lados vai a haber cebolo para plantar. De que é tarde, non fagas caso. Mentira, mentira. Totalmente mentira. De feito, eu non plantín aínda, porque chove moito aínda. O planto ben dentro de 15 días ou 20 ou cando queira deixar de pasar esta borrasca que parece que non ten fin, Dios mío. Así que non é tarde para plantar as cebolas. E despois, se queres plantar máis para diante, a ver, en noviembre eu non plantaría, a non ser que teñes un invernadero ou así. Pero ti se queres plantar cebolo en diciembre, en xaneiro, en febreiro, sempre vas a encontrar cebolleta, da que é seca, da que encontras como se foran allos. Os allos, as cabezas de allos, pois tamén vas a encontrar cebolleta. E podela plantar incluso no inverno. Hai cebolo de inverno. Eu teño agora para recoller o cebolo que plantín, eu non sei cando plantín. Vino plantar en noviembre. Sí, por aí, diciembre, enero, febrero. O que pasa que teño cebolo de cedo, deste que agora para recoller agora, e máis as cebolas tiernas, o sea, a cebolleta, a que non cría tanta casca por fora, que fai como unha cebola blanca. Bueno, blanca si é das blancas, porque eu tamén teño da roja, o sea, teño da roja máis da blanca, pero quero dicir, non cría esa casquiña por afora típica da cebola. O sea, que ti podes plantar cebolo cando queiras. Cando encontres a vender, podelo plantar. Yo ya estou recogendo as cebollas de inverno, ves? Na Comunidade Valenciana. Como la horteta ecológica. Eu tamén, porque tamén teño para recoller o cebolo que plantín no inverno. O que pasa que este era de cebolletas, porque é máis difícil de encontrar a vender o plantón, as plantiñas. Pero cebolletas seguro que vas a encontrar. Cando plantemos os tomates, que tratamento lle damos ecológico para prevenir enfermedades que collen? Prevenir, non sei. Eu durante a vida da planta mira, eu aos tomates bótolle, depende, a ver, azufre, suelo botarlle cobre. Mentres a planta é moi chiquitina. Tan pronto como empeza a botar as primeiras flores, bueno, as primeiras non, porque ao mellor quítollas, se aínda moi cedo, está chovendo moito, xa llas quito eu, para que non perda o tempo a planta, decapitolle a flor. Pero, bueno, vou vendo. E botolle cobre mentres a planta é chiquitina. Cobre do que ten cal tamén, o sea, que se chama cal do boldolés, que é unha mescla de cobre con cal. É un tratamento ecológico que hai de cobre para prevenir o mildium. Agora, porque é o que lle ataca máis aquí na miña zona. Agora, se me dis que queres previr todas as enfermedades que teñen os tomates, ti tes que fijarte cal é o problema máis grande que tes nos tomates, non? Aquí é o mildio. Eu, para min, na miña horta, aquí nesta zona, é todo o mildio, que se non o tratas, pois posiblemente quedes sin tomates. Vivimos nunha zona que hai moitísima humedad relativa, pero unha humedad tremenda todo o ano, chova ou non chova, no verán aquí tamén hai moitísima humedad. E a parte, fai un calor constante, no verán, da mañán á noite, todo o verán, o sea, como moi constante. E os hongos, os fungos, o sea, esa enfermedad, o mildio é cando se empezan a secar as follas e quedan como castañas. Tocaslle fai escachan, non? Pero iso transmítese hasta o tallo. E cando o tallo se pon negro, as flores non chegan a cuajar, non fan nin tomatiño siquera, e se tes os tomates colle unhas manchas tamén castañas e xa non chegan a madurar. Iso é o mildio. Iso é o que máis ataca na miña zona. Entón, eu trato o tomate con caldo boldolés,
o sea, un tipo de cobre que está asetado na agricultura ecológica. E botullo mentras a planta é pequeniña. Despois, os meus tomates só son tratados con leite e bicarbonato. Non lle boto nada máis. En canto empezan a ter os primeiros tomatiños, eu deixo de botarlle. E o que fago é protegelos. Pero tamén che direi, unhas plantas, se están fuertes, ben abonadas, ben fertilizadas, e non lle falta nunca agua, o sea, non teñen carencia de agua, nin de nutrientes, esa planta, se colle unha peste, vai a ser moito máis fácil enfrentarse a esa enfermedade. Pásalle igual que a nós. Nós, se estamos ben fuertes, ben alimentados, con unha, digamos, salud aceptable, e que nos coidamos e facemos deporte e tal, collemos unha enfermedade e podémola pasar con uns ligeros síntomas. Pero se che colle débil, con anemia, con carencias de vitaminas, sin fortaleza e tal, a mesma enfermedade pode che matar. Pois as plantas igual. Vamos a procurar que as plantas estean fuertes, por si lle ven algo, que sepan como enfrentarse a esa enfermedade. Non é que se autocuren, porque ao mellor témolas que axudarnos con algún produto, pero o mellor é que estean sanas, para que a mesma naturaleza lle axude a curarse. La cola de caballo non é buena para os hongos? Sí. Para os hongos, para tomar en infusións, para todo. Está ahora mismo brotando por toda a horta. Teño a horta chea de cola de cabalo por todos os lados. E normalmente xa a quitaría, a que non nace donde eu quero, sabes? Porque, a ver, as cousas, os paxariños cambian as de sitio, porque comen aquí, cajan ali, e depois vai nascer ali a planta. Bueno, pois cola de cabalo teño ahora mismo por toda a horta. Pero, como aínda non está bo tempo para plantar, porque os tomates e os pimentos aínda, para min é cedo, e as curcubitáceas, o sea, calabacín, pepino, pepinillos, sandía, melón, patata do aire, estas cousas, para min é moi cedo aínda, nin as lufas, e que as lufas non as teño nin sementadas, mira o que vos digo, aínda as teño aí, sin sementar, o sea, a tempo de sobra. Si total, en 15 días as sementes xa son plantiñas e despois, se queren ir avante, chegan a tempo. O que non vale de nada é plantalas con frío e sacalas agora para fora xa a intemperie, veñenlle días de frío, debilítase a planta, depois non é capaz de recuperar, que va. Non adiantas nada por plantar antes. Casi é mellor que esperes a que aba bo tempo na túa zona. Pasei o mismo, mira, aquí estamos na costa e podemos ao mellor plantar, este ano non, este ano é unha cousa rara porque chove moitísimo e fai frío, pero os da costa, por exemplo, podemos empezar a plantar de todo en abril, é a nosa fecha máxima para ter xa todo plantado, marzo e abril, e, sin embargo, no interior, en Ourense, é impensable plantar en marzo, porque ainda hai nevadas, ainda teñen 40 centímetros de neve, e en abril, cuidado, ainda daquela maneira. O sea, que plantan en maio e plantan a tempo para coller os seus tomatiños e os seus pimentos. Pois eso, a que lle chamas lufas? As lufas, a ver, vouches a enseñar, Monse, porque unha imagen vale máis que 1000 palabras. A ver, ali dormir. Ai, aquí estou unha espalda. Estaba media encolleita. A ver, pregúntame que eran as lufas. Mira, isto é unha lufa. Bueno, isto é unha lufa seca. Cando está tierna, é unha curcubitácea. Eso significa que é unha planta da mesma familia que o pepino, o calabacín, o pepinillo, o melón, a sandía, máis ou menos, non? Bueno, pois eso. Cando está tierna, cómese como se fora un calabacín. Sabe moi parecido a un calabacín. O que pasa é que é como máis esponjoso. Non é tan crujiente que un calabacín, por exemplo, cóllelo recién collido da horta, casi é crujiente, non? É blandiño, pero crujiente, con agua. Bueno, pois a lufa non, ten como se fora outra densidade, é outra cousa.
pero, bueno, para que vos fagades unha idea. E cando seca a lufa, mirade, vedes isto de aquí? É como unha tapa. Isto non o fixen eu, Isto é a maneira natural que ten a lufa de reproducirse. As plantas son super inteligentes. Se nós estamos ben feitos, o sea, pola naturaleza, que somos perfectísimos, podemos ver, podemos escoitar, podemos pensar, podemos oír, podemos coordinarnos, podemos ter descendencia. O sea, somos máquinas perfectas, pero as plantas non se quedan atrás. A lufa, cando vai secando, vai separando este chisme daqui, que é como se fora unha tapiña redonda. Fijadevos. E a lufa é isto. Bueno, esta que tinlle xa a parte da fora. E isto, despois, esa tapiña que vos dixo, deixa caer as sementes de dentro. Vedes? Esas son as sementes da lufa, que aínda nada, teño sementada, por che digo eu que aquí aínda é cedo. Mirade como é, por dentro, ten como 3 huecos, sempre ten así, 3 huecos, bueno, algunhas teño visto eu con 4, pero é raro, teñen así 3 huequiños, e o que é unha esponja natural vegetal da terra, porque hai tamén esponjas vegetales do mar, non? Esponjas naturales marinas, mira. Pois vale como para usar como esponja, se tes a costumbre, ou como estropajo para lavar, para limpar, calquera cousa. Haina que cortas así por aquí, podela poñer dereita, podela coser, podes poñer unhas beiradiñas, podes facer como estropajos así, e telos aí, valos usando. E o bo que ten a lufa é que está cargadiña de sementes. E o que ten é que unha vez que xa non o queres usar máis, porque isto dura moitísimo, como estropajo, durache 4 veces máis que calquera esponja desas de plástico do supermercado. Pódela botar á composteira, porque se composta, porque é unha fibra vegetal, o sea, é fibra, pura fibra. Isto é pura fibra. Agora, así xa non é comestible, porque estes cables son, a ver, bastante duros. Vedes como é? É como se fora estopa. Sabedes o que é estopa? O cordel de pita. O cordel de pita, pois é algo así parecido, vedes? Por non intentar. O sea, que é fuerte, duro. Durísimo. Isto lávase, podes facer uns estropajos e tal, e iso é a lufa. E púxeme perdida. Así que os curcumitaxes aínda sin plantar, e calabaza ninguna. As calabazas pareceme super cedo aínda. Hasta lá, ao 20 de abril, polo menos, non me teñen presa ninguna. E iso era a lufa. Aquí as calas chamámoslle funiles. Mira que curioso. Pois vale, non sabía, non? Bueno, las tengo super cuidadas. Mi caseta de la huerta está hecha de madera cristal con mucho mimo. A ver, bueno, pois a ver se hai suerte lá. Me saludas a mi madre? Claro que sí, a ver, Arnulfo. Azucena, estás aí, Azucena? Quería darche as boas tardes e quería mandarche un bico. Moi boa tarde. Pues yo las lufas las tengo ya sembradas y nacidas. Llevo ya 2 años peleando con ellas. No me suben cuando las paso a la tierra, ya en mayo. Ya tengo trauma con ellas. Isabel, igual é porque as plantas moi temprano. Eu que dixeu, mira. Mira, eu que dixo eu, non vale de nada, por exemplo, sementar os tomates e os pimentos en diciembre para telos listos para trasplantar en febreiro. De que vale? Lévalos para fora, a planta vai a estar aí quieta porque non vai a medrar, sí que vai a enraizar, pero non vai a medrar porque lle falta calor, faltanlle horas diarias de sol, porque son plantas solanáceas, necesitan horas de sol, entre 6 e 8 horas de sol mínimas diarias. Entón,
como non hai sol, non medran. O que lle está pasando á planta é que a estás debilitando. E ao mellor que a lufa estáche pasando que a plantas moi pronto. Si tes máis semillas, planta agora, sementa agora, e así dentro de 20 días ou así, sácala para fora, pero a planta tierna, rápida de plantar. Este é o mismo, por exemplo, que si non sabes distinguilo, non? Cando compras repolos ou verdura, igual cal sesa, boa tarde desde Vigo, hola Conchi, acabas de chegar, bueno, un saludo, Benicio. Benicio, nunca escoitei ese nombre tampouco. Boa tarde, Benicio. É unha planta para crear bonitos e ademais danche moito froito. Bueno, acabo de chegar, boa tarde, xa non sei o que estaba contando. Me caches na mar que se me foi a pinza máis la tarteira. A ver, la compañía é moi grata, pero tes que salir. Bueno, tamén se vai alá unha hora, esa nos temos que ir todos, porque faltan 4 minutos para que nos vayamos, Susanita. Hasta o próximo vídeo, Susanita, moitísimas gracias por estar aquí, que che vaya ben. Desde Argentina, nos di Héctor. Moi boas. Os boniatos tamén hai que esperar, o boniato é super cedo aínda, o boniato falle falta tamén moito calor. Mentras non teña polo menos 20 grados, ou 18 grados de temperatura, pero que non lle fluctúe a temperatura, porque non vale de nada que haga 18 ou 20 grados polo día e que depois de noite que teña 3 grados. Eso non pode ser. Entón, o que tendes que plantalo boniato a finales de abril, a tempo, ou en maio, a tempo. En maio, a partir de maio, vades a poder encontrar o que son os esquejes, pero para poñer a jomar, a facer esquejes ao boniato, tamén aínda é cedo, porque me pregunta moita xente, os boniatos. Para min aínda é cedo, non van a jomar, porque necesitan calor, non vale de nada facerlle unha especie de calor artificial na casa, para que depois teñamos os jomos así, con raíces e todo, e leválos para a horta que non teña calor, entón aínda é algo cedo. Falando de esquejes, podesme dicir que plantas aromáticas poden reproducirse por esquejes? Podes explicar o proceso e en que época facelo? Que che de preguntas, Dios mío! Quero que sepas que tiña pendiente un vídeo para facer, agora fais algo tarde, pero bueno, eu ainda estou facendo esquejes agora, porque este ano mo permite o tempo, porque como sigue chovendo tanto, os esquejes aínda poden ir arriba, porque necesitan frío. Os esquejes necesitan frío e humedad, e nada de sol directo. O sea, os esquejes, o mellor para facelos é a finales do inverno, que é cando hai que podar as plantas e cando xa se plantan os esquejes. Aromáticas que se poden reproducir por esqueje? Tería que buscarche algunha que non fose para reproducir por esqueje, porque casi todas se reproducen por esqueje. O prixal, por exemplo, non poderías, nin o cilantro non podes reproducilo por esqueje, porque é un tipo de planta aromática moi necesaria na horta. Eu sempre teño a barrer prixal por todos os lados. É unha planta que ten unha sola raíz, da que poden salir follas enormes. Algunhas miñas parecen apio, parecen plantas de apio, pero é prixal. Entón, eso non se pode reproducir por esqueje, pero lavanda, melisa, albahaca, hai algunhas que teñen os tallos como moi tiernos, como a albahaca e a melisa, que mellor é cortar o esqueje e poñelo a enraizar en agua, sabes? A sombra sempre, sempre, non lle fai falta luz de sol. E despois, cando teñen raíces, só pode sacar. Pero, despois erva luísa, o romeu, casi todas as plantas aromáticas, casi todas, porque hai algunhas que non, pero casi todas as que son tipo arbusto se poden reproducir por esquejes. Me voy a probar. Voy a probar y comparo entre las tempranas e las que siembra ahora. Iso é o que hai que facer. A experimentación é a maneira de aprender a facelo ben. Porque non vale de nada que eu che diga como o fago eu, porque na miña horta funciona desta maneira, se na túa horta
as condicións climatológicas van a ser totalmente diferentes e os fenómenos atmosféricos digamos, da acción humana son tamén totalmente diferentes. Non é o mismo que ti teñas a túa hortiña aquí e todo alrededor a xente plante millo que che vai a facer como un abrigo na túa horta, que teñas unha esplanada á intemperie que pode vir un día de vento e que che arrase con todo, sabes? Entón, as características de cada horta son privadas, son de cada horta. Por iso, o mellor é a experimentación. E gustaríame moito que me viñeses despois a contar que como foi, cales che foron mellor e tal. Pero saberás que a lufa necesita calor. Calor, quer caloriño. Bueno, tamén o sustrato que teña moito drenaje, pero justalle a humedade, e a parte, justalle moi fertilizado, o chan. Así que abona ben, donde teñas a lufa. Non é o mismo, por exemplo, que un pepinillo. Un pepinillo nace casi sin fertilizar. Non lle fai mal o fertilizante, pero sin fertilizante tamén lle vai ben. É super productivo. Pero a lufa non. A lufa é jalupina, come mucho. Las aromáticas y sean leñosas todas. Eso, Isabel, eso era o que eu quería explicar. Bueno, soy de España e creo que eres de Cataluña. Hola, soy de España. Eu tamén son de España. Bueno, miña xentiña, son galega. Eu son de Galicia, da miña terra meiga gallega. Dadelle a like, porfa, xa que estades aquí, non vos costa nada antes de que nos marchemos, dadlle a like, e así quedan aí un montón de likes, porque depois, cando acabo de poñer o vídeo, vexo 2000 reproduccións e 50 likes. Pode ser, nada, pois teremos que ir indo, porque haberá que ir encender o lume, facer de cenar, e cada unha ten que ir facer as súas cousiñas e tal. Así que unha planta para que serre a malla. Lufa! No inverno se che morre, pero lufa. A lufa quedache todas as lufas colgando pola malla e ainda encima aproveitas, comes e sacas esponjas para todo o ano. Así que lufa. Última recomendación de hoxe. Bueno, cuenta con ello. Veña. Moitísimas gracias, Xentiña, por estar aí. Vémonos no próximo directo e ao largo da semana, pois, vídeos cortos, vídeos pequenos. Si me queredes seguir en Facebook ou en Instagram, chámome Nusca Chousa, espero vos a todo o mundo por ali. En Facebook non podo aceptar máis amistades, pero podedesme seguir igualmente, dadeslle a seguir. Igual que se tuverades a miña amistad, pero non me permite Facebook ter máis amistades que 5000 personas. Entonces, nada, espero por vos alá en Insta e máis en Facebook, que sempre poño cousas diferentes ao canal, non é o mismo. En cada sitio poño dependendo da demanda da miña clientela, Dios mío. Bueno, xentiña, un biquiño, coidádevos, portádevos ben, e sede moi felices. Hasta o domingo que ven. Vémonos por aquí.